que o representante de equidad porta do culto mixto e máis cesario, que é un dos seus xuíces honorarios, nos van a comentar esta historia tan peculiar que teñen aquí nesta que foi a primeira democracia europea. Entón, como vos decía, é un evento que temos aquí do Xurés Working Festival que organizamos a Ana e máis eu e que pretendemos pôr en valor pois todas aquí no Couto Misto, como fixemos estes días previos en Lobios, en El Trimo, o que tanto a nosa paisaxe e as nosas posibilidades como destino turístico a través das andainas que estamos organizando, como agora na parte da noite estas veladas gastronómico-musicales, donde pretendemos informar por en valor, pois, aquí no Couto Misto, toda esta historia tan peculiar que les ten, da arte, de como é que houve durante tantos séculos esta república independiente. Bueno, pues nada, mirade si é especial o Couto Misto, que no resto das portas acuden a unha persoa e aquí somos todos, Cesario e eu, os encargados de digamos, representar esta historia. Bueno, gustan vosas lendas? Sí. E a parte histórica, supoño, documentada tamén, non? Vale, o Couto Misto ten ambas, o sea que hai gusto para todos. Digamos, a parte lendaria, como se conforma o Couto Misto? Vou ser así un pouco rápido, porque, bueno, temos aí, nos apremia un pouco o tempo. A lenda comenta dunha raíña. Ainda hoxe, falando cun home ali en Calvos, me comentaba, ningún dos libros se fala da Casa Alta, a casa na que se ubicou a raíña fuxida de Portugal. Bueno, a lenda fala dunha raíña fuxida de Portugal que estaba encinta. E ao chegar a estes territorios, digamos que deben romper augas, e entón a xente daqui, pois, prestou a súa axuda, e ela, pois, en agradecemento, dixo que cando chegara a reinar, lle concedería certos privilexios á zona dos tres pueblos, que serían Santiago, Rubiás e Meaos. Noutro sitio, lín tamén, que podría ser dunha raíña que se enamorara dun soldado que estaba exercendo en Portugal, e entón viñeron aquí a conformar, digamos, esta especie de república independente, non? O resumo venga a decir como que sería unha especie de couto domiciliados. Ven a falar dunhas terras extremas nas cuales se utilizaría como un lugar de redención daqueles que viñan a supurar as súas penas, non? A mí me fai gracia cando se fala destos terreos extremos aí nos lindes de ninguén e supervaleiros de xente, porque me recorda moito a zona de onde son eu, que é a zona de Paradosil, que tamén falaban da Ribeira Sacra, que eran como esas zonas abandonadas, os que iban a Monacato, a ubicar as súas construccións, porque ali había moito silencio, moita paz, e tú miras os densos de poboación, os censos que había daquelas, bueno, que se estima de poboación, e a vida era moito, digamos que era moito máis abundante en cuanto a seres humanos daquelas do que pode ser hoxe, non? Eu estive vendo censos de principios de finais do século XIX, principios do século XX, tanto de Calvos de Randín como de Baltar, que son os que collen os tres pueblos do que sería o Couto Misto, e había en torno, superaban os 3.000 habitantes, e hoxe non hai un pouco no aire a historia esta de que pasaría, non? E que pasaría, decía García Mañá, que pasaría si era Colbert, non? Este que, un dos que traballara na primeira comisión dos lindes entre España e Portugal, si seguira cando se fixeron as segundas comisións. Bueno, non se sabe como sería isto. Supoño que sería, evidentemente, sería hoxe un sitio que, a contra do que pasaba antano, ¿no? Que as coroas española e portuguesa non tiñan moito interés de que existira, igual hoxe pues, sería un sitio pues, maravilloso para eles, ¿no? Sobre como está a Maragunta actualmente na clase política. Pues, mira, tú como cambiaría a historia, en nada. En 150 anos se cumplía unha hora de que non había tiñe aí fora. Vamos a ver, de que se sepa de que empezou a existir o Couto Misto, efectivamente, foi no século XII. Non? Despois, dentro do século XII hasta 1864, pues, digamos, se explicou máis ou menos a trayectoria da historia do Couto Misto. Non? A forma de sosteñerse a República era moito que todo que entraba por o camiño privilegiado, o comercio que había aquí, pues eran todos textiles, sea tecidos, tintes, pa que feran diversos colores de roupa, e víveres, eso. Entón, entraban desde Portugal aquí, por o camiño privilegiado, que é o que vades a camiñar ahora,
nin a garda portuguesa, nin a garda galega podían aprisionar iso, porque eran mercadorías que entraban legalmente aquí no Gutuís. Dende aquí eran distribuídas pois, o resto de as cidades limítrofes de aquí, non? E despois, unha das cousas que máis ben afectou de que o Couto Misto non tiña, digamos, supervivencia, pois foi cando os textiles, as textiles catalanes e todo eso, que empezou a vir, digamos, a modernización, pois o textil de que non tiña supervivencia. Entón, empezaron nos 64 as negociacións, e houve 4 anos de transición, hasta o 1868, non? Nos 64, de feito, pasou primeiramente meaos para España. Empezaron, ainda non se firmara definitivamente, por iso, primeiramente, pasou meaos a Baltar. Pois estaba a fronteira no medio do povo. A mitad do povo pertenecía para Portugal e a outra mitad para Galicia. Sí. Entón, eso foi pois, cambiado. Pois, digamos, non foi que fora cambiado, fixaron un endereitamento de fronteiras e foi negociado así. Entón, no 68 foi cando se firmaron definitivamente os acordos. Sí. O nivel económico foi moi bo, o nivel económico, porque había moita producción. Vamos a ver, pois era un equipo que negociábase mesmo aquí en meaos mesmo. Eu personalmente vin algunhas casas que están agora cerradas, de moito tempo. Había unhas arcos grandes de pedra, unha casa que ainda está, bueno, eso ainda está, ainda non chove nela, como se suele dicir. E un arcón ese de pedra era para vender a sal, porque era unha das cousas para conservar as... Había un recaudador que gasta, o último recaudador que houve vivía un meaos. Sí, porque ainda hai algún por aquí que ten que se acordar igual que a min, ainda se conoce hoxe a familia dos recaudadores de meaos, ou a botica, os boticarios de meaos tamén, porque había botica tamén, pues, unha das cousas que tamén... Preparabase medicamentos na botica e todo? Entraba moita penicilina. Entraba moita penicilina daqui para suministrar o resto de España. E todo para non deixar, digamos, entonces daquilo, pues, desapareceu. Posiblemente ia soubera, posiblemente houbera documentacións que superou con 150 anos que pasou, pois posiblemente houve documentación que quedou agochada aquí en alguna casa, pero... É unha escultura de Toño Monteiro, que é un escultor de aquí da zona, que nos debuxa sonrisas, aunque sexa en aceiro, porque as sonrisas sempre son posibles, e cando nos xuntamos para pôr en valor a nosa terra moito máis, non? Entón, unha lle facemos entrega a la... Ten coña que eu viño entregar ante a Román e hoxe está con mi levado. Os pasadores que cando nos abren as tres non abren. Será para que non meter a mano un ro. Eso abre na guande o día. O día que entregan a chave, pasado un pouco.
Vamos a bailar a la familia, vamos a bailar a la familia.